A senda pionil e ciclista une xa o Milladoiro e Santiago. O presidente da Xunta apunta que esta é xa unha opción real fronte ao vehículo particular. Esta mañá o titular do Goberno galego, Alfonso Rueda, e os conselleiros de Deportes, Diego Calvo, e de Planificación de Infraestructuras, María Martínez Allegue, participaron na inauguración do último treito do eixo de mobilidade que une a Intermodal de Santiago e o Milladoiro. Traxecto de 6 km no que a Xunta investiu 7,5 millóns de euros, sendo a pionil e ciclista que xa unha opción fronte ao vehículo particular. Afortunadamente cada vez nos gusta máis ir en bicicleta, cada vez nos gusta máis andar, cada vez dámonos conta de que o coche se pode deixar aparcado, nunca mellor dito, para moverse, facer saúde ao mesmo tempo que conectamos lugares, e creo que esta senda, que probablemente non, donde a Xunta de Galicia fixo o maior esforzo económico, que une dous concellos que teñen tanta vida entre os seus veciños como é Ames e Santiago, pois queda a partir de agora con casi 10 kilómetros a disposición de todos aqueles que o queran usar, que estou seguro que vai ser moitísima xente. Fixemos un esforzo de consenso. Realizouse un trazado máis agradable e máis atractivo posible para todos. Que en algún momento non fora posible facer o trazado que nos houbera gustado completamente, pero cando algunhas forzas políticas, algún representante político non están por a labor, pois é imposible. Eu agradezo en cambio a colaboración que tivemos de todos aqueles que entenderon que esta infraestructura moi demandada e agardo que moi utilizada había que facela canto antes. Por lo tanto, felicito as dúas consellerías, a Consellería de Diego Calvo, responsable de mobilidade, e a Consellería de María Martínez Allegue, responsable desta execución, por facelo posible, e non só esta é a máis visible, insisto, a máis longa, a que máis kilómetros e máis orzamento supuso, pero en toda Galicia estamos facendo este tipo de actuacións. Na aposta do Goberno galego por unha mobilidade sostible e saudable. Favorecen tamén a seguridade vial, cousa moi importante en moitísimos sitios, e, polo tanto, pois, a disfrutala, e a unión que hubo sempre, como decía, entre estes dos concellos, a partir de agora vai ser moitísimo máis. Ese aparcamento público en Milladoiro vai se unir coa cidade administrativa de San Caetano, a cidade de todos os galegos, e neses 10 kilómetros que hai entre unha parte e outra haberá moitísimas historias que a partir de agora poderán ser disfrutadas por moitísima xente.